E comenzamos aquí a raya que nos fixo estar durante todo este tempo na oposición deste Concello. Hoxe volvemos a estar aquí, de novo, para pedirvos a vosa confianza, para gobernar a partir do 26 de maio. Para iso, configuramos unha lista de un equipo moi ben preparado e moi capaz. Eu vou apresentar un pouco a idea que temos de programa para o medio rural. E un pouco, nos medios de comunicación, non recordo exactamente en que medio escrito, pero creo que foi un soporte digital, que a comarca da Limia, a súa bisbarra, o 20% da riqueza era producida polo sector primario. Ese sector primario, eses gandeiros, eses agricultores. Unha quinta parte da nosa riqueza. Pensando que, en o que está nese sector, que ben, non? Somos unha forza, unha riqueza importante. Pero, por outro lado, tamén paraste a pensar, vale, eu estou facendo unha produción primaria, pero que industria teño aquí que transforme esa enerxía primaria que eu estou xerando? Que industria teño que deixe riqueza nesta bisbarra da Limia? Que industria teño que, con esa riqueza que xerou, xere empleos e os fixe nesta comarca da Limia? Realmente, ese sector secundario, esa industria que vai a facer a manufactura dos meus produtos, dos produtos do resto dese sector primario, non a tenemos que mostrar. Facer tamén concienciación de temas medioambientais en todos os niveles, facer algún tipo de procedimento de estudio serio de como se fai a depuración das augas residuais no noso entorno, revisar os sumidoiros, algo tan sinxelo como eso. Moitísima xente que xinzo se queixa de que os días antes de que chova cheira moi mal o pueblo, verdad? Non nos pasa, non te deso eu. Senón non hai nada que diga que é o que está a fallar. Estudiar todas estas cousas. En definitiva, facer unha conxunción correcta entre o noso rural, o noso medio máis básico e máis de supervivencia, digamos, no noso entorno, e ese medio ambiente e o resto das estancias, digamos, superiores que nos poden facilitar muchísimo máis a vida os habitantes de esta comarca. Entonces, empezamos. Creo que de xente adiante temos propostas moi realistas, axustadas á disponibilidade económica do Concello. E por iso, a maior parte das nosas propostas teñen un custo económico ou moi reducido ou igual a cero. Contrato que nós, os que nos presentamos, firmamos con vos, chamase Programa Electoral. Nós temos un programa electoral, fomos os primeiros en publicado, con 121 medidas, logo apareceron outros programas moi parecidos ao noso vocal, imos polo bo camiño, pasou isto. Nos presentámonos aquí un programa que é o noso contrato, con a mesma ilusión, con as mesmas ganas e, sobre todo, un aval. E este aval é a oposición que realizamos durante 4 anos. É todo o traballo realizado. Traballo do que somos conscientes de que moitos de vós non coñecedes, porque sabedes que nós non temos a mesma capacidade mediática e propagandística que teñen outros partidos políticos. E moitas veces as nosas propostas son silenciadas. Simplemente vos vou dar un dato para non aburrirvos. Nós, un grupo municipal de 3 concelleiros, foi o grupo que presentou máis mocións, máis iniciativas, máis rolos e máis preguntas nos plenos durante esta legislatura, máis que os outros 14 concelleiros xuntos. Este é o dato. Despois xa destes halagos, a un sube que a autoestima vendo como hai persoas que tanto chegan. Boa tarde, veciñas e veciños de Xinzo. Chegou a hora do cambio. O próximo 26 de maio temos unha cita coas urnas para dicir que futuro queremos. Continuar como a de agora, vendo como o Concello desmorece, o outro cheo de oportunidades. E podíamos facer un alegato mirando para atrás do que leva pasado neste Concello. Eu vou falar única especialmente dos 10 últimos anos.
anos este Concello chegou a ter unha deuda de 11 millóns de euros. 11 millóns de euros que se alguén se lle pregunta en que foron gastados eses cartos non sabrían decirnos. Principalmente, o incremento galego foi nos anos 2010 e 2012, que subimos de 100 millóns de euros a máis de 5 millóns de euros. E vos quero recordar que foi un ano electoral. É dicir, os 5 millóns de euros que houve de incremento de deuda foi para facer campañas electorais e non para facer investimentos para a cidade. Lóxicamente, cando se fan ese tipo de atrocidades, acabamos pagando todos e todas. Nos últimos anos, os impostos do Concello de Xinzo subiron o 60%. Unha cantidade que é realmente espectacular. Se vos plantexades o incremento que significa eso, bueno, se iso chega a ser o salario que sube, estaríamos a un nivel de Holanda ou de Alemania, ou máis alto incluso o salario. Pero non, os salarios non se suben nese nivel. 60% de sube. E por que subiron os impostos? Ben, os impostos subiron porque houve que pedir un préstamo que chamaron plan de axuste ao Estado. E o Estado puxo dúas condicións para dar ese dinero. A primeira condición que puxo, que era a que se debería facer, era reducir os gastos. Pero, lóxicamente, o gasto do Concello de Xinzo non se reduciron para nada. Entón, houve que aplicar a segunda parte, que foi incrementar os ingresos dos ingresos. O Concello de Xinzo só pode incrementar a través dos impostos. Pero, independentemente de todo isto, se vemos a realidade do Concello de Xinzo, de todo o Concello, non só da Vila, sino en calquer modo, é que hai un abandono total. Un abandono en todos os aspectos. Se andamos por as ruas, eu preguntei, nos preguntamos a ver se adiante, moitas veces nos plenos que o grupo de goberno me dixera unha rúa que estuvera en perfecto estado. E non temos un claro dicir ningún, porque non hai. Están todas vistas unha auténtica calamidade. Ao mesmo podemos decir a ver as ruas, as aceras, están todas feitas un desastre. Os tropezóns, os accidentes que ten habido por as ruas, desde outro día que iba unha señora nunha rúa recente, desmoderada, como é a Pedro, e caí ali porque hai unhas pedras que sobresalen do resto e non están señalizadas. Cualquier persoa tropezando lá cae e se cae. Iso pasa en toda a rúa de Xinzo. É lamentable todo este tipo de situacións, e igual, se vamos aos povos, a cualquier povo que vayamos, temos esa mesma situación que está pasando en Xinzo. Non vou falar xa das pistas de concentración, nin dese tipo de temas que xa falou a compañera, porque na maior parte das pistas non se pode ni siquiera andar con un tractor, mesmo, lógicamente, se vamos con un coche. Pero, bueno, a cousa está aí. Esta diferencia, esta sociedade que hai na vila, que hai no povo, que hai en todos os povos, lévanos a unha situación que parece que parecemos un povo con utopía do vello oeste que están todos derruídos. Isto é exactamente igual. Aquela que chega aquí a Xinzo, bótase a nosa cabeza vendo o que está pasando. En estes momentos, efectivamente, hai un problema que é especialmente na zona rural, por moito que dirían que están potenciando, está desaparecendo a población. E Xinzo non é alleo esta situación. É tamén víctima desta situación. Pero a cuestión é que en toda a comarca, nos 5 últimos anos, perderonse algo máis de 4.000 persoas. Obviamente, partes das persoas foi por padecemento, pero outras persoas foi por outros motivos, por esa emigración obligatoria que tiveron que facer. Pero a población que sempre desapareceu, baixou de Baltar, Blancos e outros concellos, non parou en Xinzo. Seguiu camiño. Por qué? Porque en Xinzo
ni ofrecemos nada. Que lle podemos ofrecer? Non hai traballo, non hai dos servicios bonitos, hai un pouco envellecido, etc. Entón, pasan de lado, vanse, siguen camino. De feito, o Concello de Xinto nos últimos 4 anos perdeu 325 persoas. Hai outras comarcas, por exemplo, de Camariño, que tamén ten estes problemas, mas, sin embargo, esa xente que marchou dos povos foi para Camariño e Camariño implementou población. Aquí, repito, non vai. Todo isto, esta perda de población, leva consigo outras cousas, outros danos colaterais, como é o peche de locais, por cualquier rúa que vayamos en sitio, de 5 locais que hai, entón, por asegurar que casi 3 están, se venden ou se activan. E isto é lamentable. Por que pasa isto? Pois, sencillamente, porque non hai traballo para as persoas e, lógicamente, non se pode consumir como se consumía fai anos. Todo isto é consecuencia de unha deixadez de funcións por parte dos nosos gobernantes, que, como xa dixo o compañeiro Miguel, adicáronse a solucionar os seus problemas particulares e nunca os problemas colectivos. É chocante que, al ano mes de novembro, veu o señor presidente da Xunta de Galicia, Núñez Feijóo, a facer unha presentación de que nos iban a entregar, iban a darnos a vía de Celanova como vía urbana, e se iba a facer unha obra desa vía de Celanova e unha, chamemos de circunvalación que non é tal, algo parecido co que quere facer na circunvalación. E tuvo un arrebato de sinceridade. Tuvo un arrebato de sinceridade. E foi un arrebato de sinceridade tal que dixo que se iba a investir en Xinzo de Limia algo máis de 2 millóns de euros a inversión máis grande nos últimos 10 anos. É dicir, que en 10 anos só nos ten 2 millóns de euros. Isto é lamentable. E por que pasa isto? Non só é culpa do presidente da Xunta, é culpa dos nosos gobernantes que non piden, que non exigen que hai que facer as cousas. E iso pasou. No salón de acto da Casa de Cultura. Todo o Concello. Ben, isto é un pouco que vai pasar. Vamos a esquecernos dele. Vamos a olvidarnos. Nós temos un programa realista, un programa que se pode levar a cabo e que non é necesario facer moitos alardes económicos. É, sinceramente, por a cabeza para pensar e levarlos a cabo porque a maior parte deles ten coste económico. É un programa realizado, non é un programa feito para a galería, feito para decir, vamos, aquí está o programa de punto. O noso programa é facilmente realizado. E, como dixo a compañera Eva, un dos sectores principales que temos na nosa economía é o sector agrogandeiro. E quero determe aquí un poquinho porque hai un problema. Que é o tema do mercadillo. O tema do mercadillo, na comarca da Limia, ven do ano 97. Deus voltas para aquí, voltas para lá, etc. No ano 2016, este grupo, Xinzo Adiante, presentou unha iniciativa parlamentaria para que os orzamentos do ano 2017 da Xunta de Galicia se incluíran 27 millóns de euros para os negativos da comarca da Limia. Lóxicamente, o Partido Popular votou en contra. Ben, no ano seguinte conseguimos que o Parlamento aprobase que no ano 2018, en abril de 2018, se iniciaran as obras do regadío. Que o sepa, a día de hoxe ainda non se realizaron ninguna. Pero é máis, nos orzamentos do ano 2018 puxeron unha cantidad de 4.200.000 euros para regadío. Non gastaron un peso. No 2019,
volven a decir que van a gastar non 4.200.000 euros, van a gastar 4.300.000. Gántate a mí. Estamos a mediados de ano e ainda non empezaron nada. O sea que vai ter un resultado que do tempo. Se siguen sumando, se non gastado moito. Pero é mentira. Totalmente mentira. E o sector agrogandeiro, que é un sector dos importantes para nós, lógicamente, ten moitos problemas. E nós queremos lembrar do aquí, dicir, que nós estamos a morte con este sector agrogandeiro que é o que produce máis do 20% de xito directo da nosa economía. E, lógicamente, xito adiante vai estar sempre disposto a traballar conjuntamente con ese colectivo para solucionar os graves problemas que teñen, que son moitos. Ben, en economía as cousas son máis ou menos fáciles, máis ou menos claras. Para que xito teña vida, ten que ter algo moi importante que é emprego. Ten que ter emprego. Para eso, temos un polígono industrial que é un polígono onde o ciclo existe probablemente no Estado español. A 50 metros temos a autovía. Por que non ten vida o polígono industrial así? Non ten vida porque, sinceramente, os costes de produción do polígono industrial son enormes. O metro cuadrado, por exemplo, está a 65 euros o metro cuadrado dunha parcela. Nos vamos a intentar, vamos a pelearnos para que ese polígono industrial pase a ser municipal. É algo unha tarefa moi difícil, porque sabemos que a Xunta non gusta deixar as cousas, pero vamos a intentar. Por qué? Porque se é municipal, podremos nos actuar directamente en ese polígono. Cando se é municipal, e a Xunta, que debo ter a cousa se complica. Eu podo decir por experiencia propia que persoas que compraron unha parcela, que foron a unha subasta dunha parcela en mano de 2016, a día de hoxe confirmaron a escritura de cesión. O sea, se eu tengo que esperar 3 anos por unha parcela, o teño claro, me vou para outro lado. Eso é evidente. Por lo tanto, no polígono industrial de sitio hai que atraer empresas. Empresas de todo tipo, de casi todo tipo, pero máis relacionadas co sector agrogandeiro. Transformadoras dos nosos produtos. Neste momento, o que estamos facendo, na maior parte, collemos patacas, e vendemos a unha maderista, e esta maderista manda para fora. Hai un proceso de transformación dos produtos agrarios que é sacarlo do calido, que se pode caer aí, insisto, hai moi pouquinho feito. E teríamos que intentar facer moitísimo máis. E, lógicamente, desde o Concello, vamos a buscar ese tipo de empresas que están no polígono industrial. Lógicamente, apoyándolas e dándole esas cosas que realmente necesitan. Por exemplo, unha licencia de obra, que vale 2,5%. Cando vou facer unha obra de 1 millón de euros, é moito dinheiro. O sea, se esa empresa se monta e vai dar posto de traballo, por podemos reducir eso, porque vai a crear riqueza. E esa riqueza que vai dar ingresos ao Concello por outro lado. Non podemos pôr trabas. E aquí estamos conseguir o pequeno comercio. Hai unha gran superficie que dan todas as facilidades, incluso que fixeron unha rotonda para que se instala. E, sin embargo, se eu quero montar unha empresa, todos son meus. Podo decir que, por exemplo, abrir un negocio normal, non xa un negocio deste de máis velocidade, un negocio normal, nun local de 70 metros cuadrados, na calle 2 de Maio, ten un coste administrativo inicial de 1.500.000 euros. Que iso é unha auténtica salvajada. E iso o Concello pode corrixir. E debería corrixir. Nos, de logo, os emprendedores, os negocios todos que existen en Xizo, vamos a mimarlos porque realmente, como dixemos a campaña esa de que sin comer non hai povo, non estamos totalmente de acordo con eso. E no polígono industrial, seguindo co polígono industrial, hai unha parcela, fai moitos anos, que utiliza o Concello únicamente para botar residuos.
podían facer un edificio multiusos, un edificio unha cousiña que é moi fácil de facer, que é crear un viveiro de empresas. Que significa isto? Significa que se eu teño unha idea e non sei como esa idea vai a funcionar, porque non teño claro, se eu teño que instalar fora do polígono nun viveiro, teño que alquilar un local ou unha nave e pagar todos os gastos, que, lógicamente, inicialmente, pode ser moi altos. Sin embargo, me podo meter nun viveiro donde o pago subvencionado de ridículas por un 16 e mirar se ese negocio que vou montar é rentable ou rentable. É rentable que un concello pequeno, como é Vilar de Santos, leve xa muitísimos anos con un viveiro de empresas. E non se montan empresas destas que vamos a chamar de fáciles. Montáronse empresas pioneiras na súa produción, como é a empresa que fai mermelada do salgueiro, ou por un exemplo. Lógicamente, ese tipo de actividades son actividades que non están moi impactadas na sociedade. Pero allí deixaron un sitio para que experimentasen, para que fixesen cousas, e agora, que saben que é rentable, e agora que saben que ven, teñen produción, que poden meter fora, xa se pode ver do viveiro. Está nunha nave deles. Por que non facemos algo así que insisto? Sencillamente, iso non costa tanto. Unha gardería, para a famosa conciliación laboral, que costa facer unha gardería no polígono, tampouco. Sería moi costoso ter. Locales para a asociación, a presidente de dirección da asociación de empresarios do polígono, pues tamén, para que les puedan dar as súas oficinas. Lógicamente, do Concello, se nos gobernamos a partir do 16 de maio, e a todas aquelas emprendedores, emprendedoras, a todas aquelas empresas, principalmente as de tipo laboral, cooperativas, etc., vamos a bonificarle as taxas ou mesmo hacernos a deixar de culpa da licitación, pero o 5%, que hai unha expresión. As contratacións que se pagan, les vamos a axudar e vamos a intentar facer que isto sea máis dinámico do que está sendo agora. E hai outro factor no sector, por así decirlo, relacionado con o xito capital, que é a dinamización da economía local. Ata agora temos un evento, un evento que é o entorno o que dinamiza a economía local. Desde o Concello debe incentivar a creación de outros tipos de eventos, aparte do entorno, eventos culturais, eventos de tipo teatral, de música, para atraer xente. É dicir, eu tengo que crear eventos nas épocas malas, non no verano agosto. No agosto xa temos xente máis que suficiente. Hai que traer xente cando non hai población aquí. E para eso, por exemplo, se fan un bo concerto de música, pois igual debe de ser todo, se non, ponemos a bloquear. O outro lado que fan, que tamén podo decir que o coste é bastante pequeno. E, lógicamente, nós sempre vamos a potenciar o que se chama o comercio de proximidade. Nós non entendemos a economía dun pobo se non é apoiando ao pequeno comercio, a hostelería local e a todos os sectores dos servicios que existan e que son de aquí. Iso o tengo moi claro, que para nós vamos a potenciar sempre o comercio de proximidade. Hai outro tema que é bastante preocupante, que é o PSOE. O planeamento urbanístico do Concello de Xinzo fíxose no 2003. Aprobado a trancas e barrancas e unha auténtica chapuza. E ese planeamento urbanístico hai que modificar. Hai que adaptarlo á realidade do pobo de Xinzo.
Eu podo por bastantes exemplos relacionados con isto. Por exemplo, creáronse áreas de reparto, que as áreas de reparto son núcleos onde se pode urbanizar e onde se meteu a todo o mundo que está nesa zona de reparto sin consultar se querían ou non querían entrar. Pois hai parcelas, hai fincas que están metidas en áreas de reparto que non se poden urbanizar. Porque non se pode, por lei, non se pode urbanizar. Sin embargo, están consideradas como chave urbanizable e teñen que pagar un IBI super exagerado porque non deixan de ser fincados. Iso é sí, porque non é recibo castigar a cidadanía con impostos que realmente non debería pagar. Se eu quero facer unha casa en cualquier sitio do concello, aparte de ter os metros que se que corresponde, e todas elas teñen que facer o que se chama un estudio de mercado. Por qué? Porque as normas auxiliares que se crearon non son as correctas para as necesidades que ten a cidadanía para facer unha casa. Entón, teño que facer un cambio de chave que teño que ter o concello e, aparte do coste económico que iso me significa, vou tardar en facer unha obra da casa e iniciala por lo menos 6, 7 ou máis meses. É dicir, toda unha traballada que se fixo de goberno, pero tamén no ano 2013 era electoral, había que facerlo para beneficiar a Cámara. E, pasando ao tema de infraestructuras, temos un plan, sigo dicindo, un plan ambicioso, moi ambicioso, pero sin coste económico. Eses plans ambiciosos pasan por solicitarle aos distintos organismos, tanto do Estado, a Xunta de Galicia, como a Diputación, distintas estradas que hoxe son da súa titularidade e que nos gustaría que fose titularidade municipal. Estou falando da Avenida de Ourense, a Avenida de Madrid, 2 de Maio, a Avenida de Portugal, Curos e Tíquez, etc. Hai varias. Por que queremos que isto sea municipal? Porque, en principio, se eu, o Concello quere facer unha actuación en cualquiera destas dúas, teño que pedir permiso a Fomento. E Fomento, no caso, por exemplo, da Avenida de Ourense e a Avenida de Madrid, lle vai dicir sí ou non, dependendo de moitas circunstancias. Pero se queremos montar un carril bici, por exemplo, ten que ser Fomento que non diga que podemos montar. Pero se esa vía é municipal, é o Concello que la pode montar. Vale? Entón, é moito máis fácil poder facer actuacións. E aparte que ganaríamos fiscalidade, de vida, e teríamos unhas calles que realmente nós somos os propietarios delas e nos darían máis oportunidades para facer cousas con esas vías. Fálase moito da conciliación laboral, e nós, lógicamente, tamén queremos falar disso. E actualmente está se pondo en vigor o que son as famosas casas de libro, que son casas onde se pode estar hasta 5 rapaces e edades de 0 a 3 anos. Ou a casa de maiores, que é como se fueran casas familiares donde esas persoas que se pegan a unha edad e necesitan compañía van a poder estar nesas casas. Todo isto pódese facer, pódese crear, e desde o Concello de Xinto vamos a apoiar para que se sigan, para que se paguen a esas persoas, esos emprendedores que quieran montar. Necesitamos un auditorio e necesario. Iso outro día, o Antón, onte, ou aquí unha actuación dunha banda de coles e da agrupación musical da Libia na versión infantil. E non pode este auditorio, aparte do sonido. É necesario ter un auditorio, porque temos cantidade de músicos, bueno, dixo música, pero non é correcto,
de persoas que se dedican ao cante, á música, ao baile, etc. E se van a Plaza Carlos Casares, o aquí dentro, e aquí dentro é un auténtico desastre. E vou a decir, bueno, hai povos pequeninos, por aí adentro, que teñen auditorios, que non sei por que carajo chizo non temos. Tamén, vou repetir, iso o Concello non ten capacidade económica para facer o que teria que pedir apoio para outras administracións. Igual que o pabellón de deportes. O pabellón de deportes está super obsoleto, de época, un novo. Claro, hai que petar as portas correspondentes para facer. Hai tamén un problema que probablemente todos coincidades comigo, que é que actualmente os camións de transporte ves obligados a aparcar nas chegadas, na Nacional e en outras cadenas de estados. Bueno, tampouco é tan costoso económicamente crear unha cidade de transporte onde eses camións non queden aparcados na Avenida de Madrid ou en outros lados que vayan a aparcar a ese sitio. E tamén iso se faría de polígono industrial e tamén é unha cosa que tampouco ten tanto coste. Se queremos mantener población no rural, o rural ten que ter servizos. Se eu quero montar unha empresa no rural, teño que ter servizos creados. De onde servizos? Hoxe. Máis importante é o de Internet. E a Internet non existe prácticamente ningún pobo do Concello ou hai moi mala, ou bastante mala. Incluso existe o tema de Internet é malísimo. Por tanto, temos que modificar ese tipo de situacións e crear os ambientes necesarios para que as persoas que vengan a Xinzo se atopen con un sitio que digan, no, vou investigar aquí do dinheiro porque realmente isto é interesante para investir. E hai outro tema que tamén é bastante complicado e que hasta agora ainda nunca se tocou, que é o barrio da Baixo. Hai programas para xenerar os cascos antigos de todas as vilas e de toda a población. Nunca se fixo nada no barrio da Baixo. E cando nos pomos nunha rúa, vamos mirando o cambiado que hai de un sitio a outro, iso é lamentable. Aparte, o como están as rúas, etc. Entón, hai que dar unha volta ao barrio da Baixo para recuperar ou por menos non deixar que o casco histórico se nos venga abaixo. E, lógicamente, poníamos en marcha ese plan de regeneración dos cascos antigos. Ben, vou rematando e vou a dicir algo que probablemente non vai a gustar, a miña obligación de dicir. En algúns programas ou algunhas formacións políticas lles van a facer unha promesa que lles van a baixar os impostos. Eu lles digo que non, que iso é mentira. Aquí temos o que chaman un plan de axuste, que, para pagar pouco os que estuveron, fixeron contas pequenas, asequibles, e acaba sendo no 2032. No 2032. Queda. Mentre non se acabe o plan de axuste, non se poden baixar os impostos. E iso o sabe. E vou a decir que dos 17 membros da corporación, cando se aprobou o ano 2013, o único concelleiro que votou en contra foi este membro. E votei en contra porque sabía as consecuencias que tiña o plan de axuste. Porque non estudiei o reino, e votei en contra. Agora, estamos pagando as consecuencias do plan de axuste. Hasta cando? Hasta o 2032. Ou tomando medidas que se poden tomar para ir amonizando máis rapidamente. Pero mentre non se acabe o plan de axuste, que ninguén non venga a querer gañando, dicindo que con eso que se poden baixar os impostos sin ningún problema.
os impostos que podían baixar sempre cando se baixan os gastos, que con os gastos non se van a baixar, porque é moi difícil baixarlos, os impostos van a ter que estar aí, van a ter que subir, igual que suban os gastos. Remato pidiéndolles o voto para Xirzo Adiante, porque, como dixen ao principio, hai un pasado e hai un futuro. Pero ese futuro pasa única e exclusivamente por unha formación política que temos as ideas moi claras, que sabemos o que queremos para Xirzo, que temos proxecto de cidade, proxecto de povo, proxecto de concello, e que non por libre a laguna demasiado Miguel, sino por as persoas que van a candidatura, son persoas moi traballadoras e que saben perfectamente ben cales son as necesidades de Xirzo e que van a traballar por elo, e iso tío clarísimo, para 24 horas ao día, os 365 días. E rematamos dicindo os gracias a todas e a todos por ir a este acto, a pesar de ser un día medio continuo, medio ponte polo medio, e pedirles o voto e pedirles algo máis. Que fagan un esforzo e que pidan aos seus amigos, aos seus vecinos, aos seus familiares, que voten por Xirzo Adiante, porque hai unha cosa moi clara, non vamos a defraudar. E se eu non sou capaz de levar a cabo parte deste proxecto adiante e non sou capaz de cambiar Xirzo de 4 anos, non vou presentar as eleccións. Moitas gracias e boa noite. Bueno, agora por xentileza da organización, se queres facer preguntas, estamos aquí para contestar o que faga. Estamos abertos a preguntas e a respostas non xa vemos. Pero aquele concelleiro é o son. Manolo, unha pregunta. Que pase comigo que tens unha vergüenza. Eso é lo decidido. Eu paso por ali, cuando se lo día, a veces, os pais que están ali, que es una auténtica vergüenza. Que pasa? Non falamos de eso nada, que? A ver. Está preocupado de que pasa por Río, que é unha vergonza. Pero un minuto. Mentira, eso, O tema do Río é como 40 cousas máis. E é que, en principio, no Río, o Concello non ten competencias, como lógico. Eso pertenece á Confederación do Lugar. E non dixen que se fagan cousas. E, lógicamente, hai unha cousa que se pode facer, que é pedir. E exixir a Confederación do Lugar que cumpla as súas obligacións. Iso que ten que facer o Concello. E, lógicamente, non é mandar un escrito. É mandar un escrito ou ir a visitar o director da Confederación Hidrográfica e dicir hai que facer estas actuacións aí. Esta encima. Porque, como dixo o compañero Miguel, presentamos muchísimas mocións. A maior parte delas foron aprobadas por unanimidade dentro do Concello, nos plenos. Pero non fixeron nada con elas. Meteron non queixou. Entón, aproveito para dicir que para que os que copian, porque incluso houve alguna cousa que nos copiaron o grupo de goberno, en vez de copiar, que sempre vai sacar é original. As persoas que realmente temos as ideas, e non outro que as tópicas que non saben de dar a cara. Bueno. Eu propoño unha cousa. Como sanitaria, sabedes que estamos deficitarios, estamos deficitarios de fisioterapeutas. Sabedes que temos unha lista de espera grande, si ganades, e se non ganades tamén, propoñer a través de firmas ou como sexa, de que nos poñan unha fisioterapeuta en horario de tal. Porque é un problema gordo, sabedes que hai lista de espera, eu como profesional digo, e creo que o sabedes, pero se non o sabedes, pois que quede constar. Hablando de ese tema, no mes de novembro,
este grupo presentou unha moción ao Concello denunciando ese tipo de carencias. Foi rechazada por o Partido Popular, que son os que están gobernando, e foi rechazada por unha persona que vende, por o actual alcalde que vende, e dixo que no parte xito que non había ningún problema. Claro, porque non vai a chiste. Claro. Sí, non había ningún problema, pero que máis que presentaron un paquete de medidas que había que tomar para o Centro de Saúde de Xita, e lo dixo que éramos uns alarmistas. Eso é mentira. Vale. E o portavoz, que era Carlos Gómez, naquele momento, nos contestou dicindo que os plenos que había de ter cursos que afectasen os vecinos e as vecinas de Xita. É o que se acabou a moción. Por eso digo que hai que cambiar de dinheiro. Y el Rodón también. Yo, Rodón también. No digo refrán. Cambiar de muñeiro, pero no cambia de ladrón. No. Vale. Este caso va a ser así. Ahora digo que fue una cosa. Este señor. Hola, mamá, ¿cómo estás? Eu pídoche, por favor, que non lle fagas cerrar aos empresarios da carretera de Celanova os negocios. Tú sabes que fixestes o proxecto con unha dirección única. Eso non pode ser. Porque matas a Don Benillo, matas a un, matas a outro. Tú sabes ben como está o proxecto. E sabes o que puides dicir ali. Así que, se vas para o alcalde, a ver se das unha mão. Eu creo que a carretera que dá para por dous carriles. Con quitar os camións, só os que vai vaciar, basta. Senón, o día que empezan as máquinas, aí vai a rendir. Creo, Antonio, creo que xa falamos desto. A ver, eu les comentei, eu xa le dixen que son partidario o principio da dirección única, pero le dixen claramente a todos os vecinos e vecinas da aldea de Celanova que nos estábamos abertos a suxerencias que houvese da aldea de Celanova. É dicir, se a estrela dá para os dos lados, para ir os dos lados, que non temos ningún inconveniente en que eso sexa así. E punto, e vamos a mantenerlo. E, lóxicamente, o proxecto que, según me comentou vostede, e chamamos para que deran ideas, se nos chamar, a nós tampouco que nos chamar, nós non aprobamos o proxecto, a nos proxecto que non presentaron feito, dado. É dicir, non é que a idea fosse nosa, a idea foi deles. A idea foi deles. Entón, a cuestión é que, efectivamente, se a vida de Celanova, se hai esa posibilidade de que cuestión de estudiar e que pueda quedar a doble dirección a como ustedes creen, non sería un problema. Pero, lógicamente, o proxecto é de noso. Desde o equipo de goberno privado, bueno, o equipo de goberno, o Xunta de Galicia, que sexa, non? Pero, claro, no seu momento tiña que haber pedir a súa opinión a opinión dos vecinos, a las vecinas da aldea de Celanova, claro, o que pensamos respecto ao tema. Eso non o fixeron, entón, ahora, xa que comentei, cando tuvemos a reunión, que agora non se pode modificar. Agora non se pode modificar. O goberno proxecto non se pode modificar. A nos dícenos que sí, que se vai ver non nos decimos. O director de obra dixo que sí. Agora veremos o que pasará, non? Nos regalamos o terreno e agora meten os coches nos outros dos carros. Tú pareces que... Unha vez que está feito o proxecto, non se pode modificar. Vamos verlo, o que pasará. Pois entón é mellor que quede así. E están a empezar, sabes ben tú. Eu xa dixen que o proxecto é o proxecto. O que había que facer era ese proxecto e como facer un
fillo do seu goberno. Porque non se carecía de Grecia, non? Unha vez que ese proxecto é feito, o goberno, que nos ese proxecto non o feito, dixemos a este proxecto, que é esta, non máis. As modificacións, se poden facer ese proxecto, agora non se va a facer. Que se pode facer, non se va a facer, porque van a facer o proxecto que a Xunta de Galicia non se va. Por moito que chama de todo o nivel de perdón que se pode facer, non se pode. Pero lois a Avenida de Zolanova non pasou xa o levantamento. Porque cada un dice de súa Vai maneira. pasar. Vai pasar. Vai pasar. Fíxose o convenio, o convenio no debo, adiante fíxose o convenio. Pero o xira non é do Concello. Vai ser o Concello que nos acabe de facer a obra. Esperemos que sea así. É así. Oxe non é, Porque os comandan un se dicen de outra maneira. Tendremos que enterlo. Cada un dice de súa maneira.